no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Medio cento de embarcacións iniciaron a campaña de marisqueo a flote nas concesións da Pobra. Bo arranque no que se refire a ameixa babosa, mentres que a fina segue escaseando igual que en anos anteriores. Eu penso que a babosa máis outras cousas acompañantes poderánse coller. A fina xa leva uns anos escaseando. Os topes, agora en este momento temos 4 kilos de babosa, un de fina, e despois temos 2 de rosa, carneiro, bicuda, berberecho e xaponesa. A posibilidade de complementar a actividade con outras especies como o reló augura unha boa campaña para os pobrenses, aínda que un ano máis terán que lidiar co limitado da superficie da que dispoñen. Nós temos o problema que temos moi poucas praias agora, entre que o mollo comercial e tal, temos as praias reducidas ao mínimo, debemos de estar traballando con 300.000 metros cuadrados para toda a cofradía da Pobra. 300.000 metros cuadrados que chamo eu útiles do que temos. Entonces, claro, a nós úrsenos ou rexeneración ou que nos cederan un cacho pequeniño de cabío para probar. A revisión das concesións para conseguir unha maior área de traballo en función do número de socios é xa unha histórica reclamación do Pósito. Os poderes políticos e máis os poderes das cofradías sentarse un día e repartilo, como dixen eu, por módulos, respetando os dereitos históricos, respetando o número de mariscadores das cofradías, pois habrá que buscar unha solución. E, entre tanto, nós, as cofradías que menos metros temos, pois somos as que máis sufrimos. Unha cofradía que teña moito terreno para traballar, unha zona que dalle mal, pero ten outra boa, pois pode tirar para diante, pero nós, como nos falla un cachiño, xa estamos a dúas velas. Á espera de conseguir unha maior produtividade, a confraría pobrense traballa na mellora da comercialización. É por isto que volverán vender durante esta campaña na lonxa de Ribeira, onde a centralización de produtos de varios pósitos permite acadar unha cotización máis alta. Si vendéndonos na lonxa de Ribeira, porque ahora no verán casi vendemos nós solos, e se collemos mellor precio, e se ora para o verán, se xunta a Guiño, se xunta a Ribeira, que creo que tamén firmou, se nos xuntamos nós, Palmeira, que xa Palmeira tamén xa vendía ali, e despois, pois dependendo do resultado, outras cofradías animan, e eu, para min, un punto de venta centralizado sería o soño que levamos perseguindo desde 2006-2007. Na reunión da Comisión de Seguimento para o Plan de Explotación do Polvo, as federacións provinciais da Coruña e Pontevedra propuxeron unha veda de 45 días que se iniciaría o 19 de maio. Durante a xuntanza abordáronse un total de 14 puntos relacionados co réxime de calamento ou cos topes para os que propoñen un fixo de 50 kilos. Tanto Pontevedra como Coruña ven unha proposta inicial de unha parada de veda do 19 de maio ao 3 de xullo, uns 45 ou 46 días, e despois basicamente con respecto as informacións que eu teño, que tanto de Coruña como Pontevedra queren propoñer na próxima reunión da Comisión de Seguimento que os topes sean de 50 kilos todo o ano e non haya esa diferencia de topes de verán, topes de inverno.
Con respecto ao marcado das nasas, a maior parte do sector aposta por eliminar a obriga de identificalas unha a unha, considerando suficiente a implantación do chip na cabeceira. E incidir tamén incluso na retirada dos chips a nivel individual de cada un das nasas, non os dos cabeceiros. Os do cabeceiros o sector si considera que deben de estar, pero polo incordio e o que supoñen que cada unha das nasas pode levar unha identificación, ese chip individual tan engorroso como é para o noso sector, porque se perdes unha nasa danche outro chip, pero non ten o número de serie non é o que tiña, entonces que a xente un grave incordio, se tes que rompeche unha cacea polo medio, de verdade é moi difícil traballar así. Dende a Federación Galega puxeron sobre a mesa as conclusións derivadas dun seminario celebrado pasado ano para implicar o sector no deseño dunha pesqueiría tan importante para Galicia, na que participan ao redor de 600 embarcacións con capturas que roldan as 1000 toneladas de polvo e unha facturación de 10 millóns de euros. Poñer sobre a mesa o traballo que realizamos como Federación Galega en 2016, onde consultado o sector e xuntado o sector nun seminario que fixemos en Santiago de Compostela despois de 6 meses de longo traballo para abordar o plan do polvo, unha pesquería tan importante para nós, que se dedican de media anualmente 600 embarcacións, capturan unhas 2.000 toneladas de pulpo ao ano e con unha facturación de máis de 10 millóns de euros. É moi importante para nós como para darlle un enfoque e poñer sobre a mesa todas as cuestións de si o sector ve ben o plan, si necesita mellorar, e houve conclusións moi interesantes, e este día, na reunión que tivemos, eu como presidente da Federación Galega de Cofradías dei traslado da importancia que tería poder ir incluindo ou abarcando algunha desas conclusións que saíron despois da consulta ao sector e dese seminario onde participaron todas as partes. Destacar, máis que nada, o que saía, as conclusións que saían deses seminarios iban moitas na liña de mellorar a comisión de seguimento, de incorporar máis xente, reunións máis periódicas, máis tempo, facer un seguimento estar máis encima, e non 3 veces ao ano, e estudiar máis en concreto, máis a fondo como está a situación do pulpo en cada momento. É unha pesquería, varía moito de un ano para outro, varía moito os precios, afectanlle os mercados internacionales ao noso precio, e todo eso débese de ter en conta, e esa comisión de seguimento debe ser flexible, porque en momentos puntuales hai que tomar decisións puntuais. Entonces, non se debe de regular unha pesquería a un ano vista ou coas condicións dun ano vista. Porque enormemente preocupados, así din sentirse os membros da plataforma en defensa da ría de Murosnoia polo inicio das obras de rexeneración da ría. Falan de posibles danos e contaminación que se poden derivar da actuación nos bancos marisqueiros, dos que viven hoxe en día na zona numerosas persoas. Non entendemos realmente o para qué. Nós sabemos que hai en outras rías que se piden dragaxes porque o cauce do río está colmatado e teñen problemas de que cando hai as crecentes do inverno que a auga doce lle invade os bancos marisqueiros e por temas de produción e por eso piden o dragaxe. Pero é que non é o caso. Aquí isto non vai a beneficiar absolutamente para nada os bancos marisqueiros, o que si pode é poñelos en serio perigo, porque ao contrario que cando son mareas vermellas, si a contaminación que se pode producir pola acidificación das aguas e polos metais pesados non é cuestión de que pasen días ou en semanas. Ao mellor podemos estar falando de que pechen por anos. Entonces nós estamos verdadeiramente moi preocupados. Por esta razón volven a insistir na súa solicitude de reunión cos responsables do goberno municipal para analizar os pormenores desta actuación. Estamos preocupados tamén porque evidentemente non se nos dá recibo nin ningún tipo de explicación sobre as actuacións que aquí se están levando a cabo.
Entonces, desde a plataforma, a ese respecto, pedimos que se cumpla un acordo que hai plenario do mes de xulio, donde se decía que se iba a haber as reunións que fixera falta cos mariscadores e con que pero non se está cumplindo. Os acordos plenarios, eu penso que son para cumplirse, e a nós, desde logo, parece que se nos ten apartados, non entendemos o porqué desta información. Para Plademar, as prioridades deberían ser outras. Primeiro, depurar ao 100% as augas fecais, deixar de verter residuos contaminantes á ría e optar pola rexeneración e recuperación de zonas que foron productivas e que a día de hoxe xa non o son. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de rías, de onde senón. O alcalde Adolfo Muiños está á espera dunha xuntanza corresponsable de Portos de Galicia para concretar dentro do plan de usos vixente que actuacións e espazos de carácter provisional poderían empregarse para que os catamaráns de viaxeiros, as empresas que realizan excursións pola ría ou mesmo os de alueiro de kayaks poidan ter como base o Porto Rianxeiro para desenvolver actividades de lecer. Dende o Concello consideran que existe unha crecente demanda deste tipo de servizos que sería bo canalizar e potenciar e así poder ofertar propostas que teñan como eixo o mar, como reclamo para atraer visitantes. A solicitude súmase tamén a outra bella demanda do goberno local, o ente autonómico, como é a limpeza e a dragaxe do peirao tradicional de Setefogas, onde atraca actualmente a xeiteira. Reclamouselle unha demanda de varios veciños, de bastantes veciños, que o peirao de Setefogas, que é o peirao antigo de Rianxo, a zona onde antes se ubicaban a maior parte da flota, antes de que se abrisen os outros peiraos, necesita dun dragado que elimine basicamente tanto o que son os desfeitos que hai ali, a acumulación de algas ou tamén incluso o pequeno limo que hai na zona. Entón é necesario dragar esa zona para un pouco recuperar e que os veciños máis próximos ao peirao de Setefogas non teñan que sufrir tamén os malos cheiros pois que dá a alga en putrefacción ou os elementos que están ali descompoñéndose, non? Ademais, é un espazo que sirve de base ao que é a nosa xeiteira, unha adorna restaurada no seu momento, unha adorna xeiteira restaurada no seu momento por outra escola taller, e que ten ali a súa base. É unha zona con interese tamén patrimonial, e que entendemos, e así pois o fixemos saber, que tamén pretendemos traer algunha outra embarcación tradicional que o Concello de Rianxo ten en propiedade noutros concellos, e que nos gustaría que ese pequeno espazo se fose convertindo nun lugar de disfrute tamén de diferentes embarcacións tradicionais. Aí está a xeiteira, aí estará pois tamén seguramente nun futuro próximo a buceta que temos emprestada ou algunha outra embarcación tradicional que a poidamos incorporar para ter unha pequena zona viva de referentes vivos, non? A Consellería do Mar, a través de Portos de Galicia, investiu uns 84.000 euros en diversas melloras no peirao de Testal. As actuacións consistiron basicamente na mellora do pavimento da esplanada portuaria, a reparación case integral da madeira do pantalán de descarga e tamén diversas reparacións no dique de abrigo. Nunha renovación do pavimento da esplanada e dos viales de acceso que están ao redor dos 50.000 euros de investimento. Tamén previamente se fixo un novo drenaxe para que en momentos de choiva que non se produzcan esas pozas incómodas para os usuarios. Tamén fixemos unha reparación prácticamente integral da madeira do pantalán de descarga e tamén fixemos unhas reparacións no que é o dique flotante de abrigo que está en Testal. Estamos falando aproximadamente de 84.000 euros e estamos falando que no que é a pavimentación de Testal se vai a completar agora
cunha nova sinalización horizontal. Están os técnicos preparando a proposta de sinalización para habilitar plazas de turismos, de camións, de furgonetas, por suposto as que según normativa corresponda para discapacitados, e esas zonas que en amarelo se balizan tamén, esos cebreados, que sabedes que é para zonas que se exclúe ao tráfico ou tamén para os aparcadoiros, non? Para zonas de traballo propiamente ditas. Son actuacións consensuadas coa propia cofradía, co patrón maior, con Santiago Cruz e co alcalde de Noia, Santiago Freire. Os pequenos de 2-3 anos da Escola Infantil Chiquis realizaron unha visita moi especial, unha visita ao río Gafos, un espazo que eles coñecían moi ben. Agua, el río. Incluso sabían a perfección o propio nome do río que estaban visitando. ¿Cómo se llama el río? Gafos. Muy bien, ¿y es bonito el río Gafos, Michi? Sí. O fin desta visita é o de completar o proxecto de medio ambiente que están realizando dende este centro. Un paseo que tamén contaba co seu lado solidario. La idea de este paseo además es colocar unos carteles para ayudar a la protectora de animales de la ciudad. Nosotros estamos vendiendo productos reciclados en la escuela que están hechos por los niños con la basura que recogemos. Claro, ellos quieren que sirva para algo y como la unidad anterior fue de los animales, pues nos pareció la mejor idea, además involucrarlo con eso. La protectora de animales, la Canceira de Pollo, necesita bastante ayuda, entonces todo el dinero que recaudemos va a ser destinado a ayudarles a ellos. Pero nesta visita as profes e os peques da Escola Infantil Chiquis non estiveron sós. Un membro da asociación Vai polo Río acompañounos co fin de ensinarlles a lección da xornada, a necesidade de respetar a natureza e os ríos, xa que tal e como nos indicou este guía, os nenos desta idade son a esperanza do medio ambiente. Que os ríos son para a terra ou para a natureza o que son para nosas veas por onde circula sangue. Sin os ríos non viviríamos e morreríamos, sin a agua doce non poderíamos vivir. Polo tanto, esa é a elección máis grande que deben de tomar para coidalos e para que a agua non desapareza nunca, sobre todo a agua doce. E os máis pequenos tomaron boa nota de todos estes consellos que lles achegaron dende a asociación Vai polo Río. ¿Y qué hay que hacer en el río? ¿Hay que cuidarlo mucho? Sí. ¿Y de qué manera lo podemos cuidar? ¿Tú sabes? Sí. ¿Cómo? No se pueden echar botellas, ¿verdad? Ni se puede echar nada al río, hay que cuidarlo mucho y tenerlo limpito. Sí. Unha mañá diferente e divertida, onde estes pequenos aventureiros puideron aprender a lección e desfrutaron un montón desta senda polo río Gafos. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.